Dende hai 2 anos, botar Euromillóns implica tamén xogar el millón en España. Malia a súa curta andaina, o sorteo xa fixo parada en Vilagarcía. O premio tocou o pasado venres aquí na Administración número 4 de San Roque. Por agora, descoñécese por completo quen puido ser afortunado. De momento non aparece nadie, estamos a espera a ver se alguén aparece por aquí, porque é un premio que normalmente suelese mirar na ventanilla, non suelen miralo na casa, porque é un código que, bueno, puxérono recentemente hace fai 2 anos e normalmente suelen miralo aquí, pero bueno, a enterarse ao mellor que tocou na administración igual xa o miran directamente na casa e logo van ao banco. A clave premiada componse de 3 letras e 5 números. O sorteo do millón é para moitos un auténtico descoñecido. Xogan á forza todos aqueles que votan Euromillóns. É un código que é obligatorio. Cada aposta que xogas do Euromillón xenera un código. Ese código tes que xogalo á forza. A sorte xa unha habitual nesta veterana administración aberta dende o ano 1946. Un dos máis cuantiosos entregábase o ano pasado, unha quiniela de 15 acertos premiada con 1.036.000 euros. Últimamente, en un ano, é o segundo premio así importante que damos, sí, pero bueno, levamos moito tempo vendendo xogos do Estado, entonces dimos bastante máis premios. O premio do pasado venres serve tamén a esta administración como trampolín para as vendas de Nadal. Por si os cartos acaban chamando os cartos, seguramente máis de un aproveita agora para tentar a súa sorte aquí. Todo o que sea premios máis ben gordos, todos ben. Mais en estas fechas moito mellor, porque empezou a campaña de Navidad fai unha semana, entonces pois vende maravilla para a venta, tanto de uns xogos como de outros. O tempo dirá se o vindeiro 22 de decembro o gordo cae nesta administración de Vilagarcía.